Bueno, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior, que é a do 8 de xaneiro de 2025. Hai algo que alegar a acta? ¿Algo que comentar? No. Bueno, boas tardes a todas e a todos e vamos a proceder este primer punto a votalo. Votos a favor da acta, da aprobación. Entonces non hai lugar a votos en contra. O segundo punto da orde do día é dictame sobre participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2025. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos a Economía e Facenda do 28 de xaneiro de 2005 emiteuse o seguinte ditame. Logo de ver as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2025, así como a circular sobre a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial, vistos os anexos correspondentes a cada obra, dictaminouse, primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Financiamento de gastos correntes á achega provincial 2024 é de 461.186,54 euros, que é o subtotal de gasto corrente. Financiamento de investimentos. A achega provincial do ano 2024 para investimentos financieiramente sostibles son para o proxecto acondicionamento para aparcadoiro na Avenida da Habana Melide por importe de 316.662,52 euros e o proxecto de reforma e posta en valor do Cantón de San Roque e Ronda da Coruña Melide de 158.499,36 euros, o que supón un subtotal de investimentos coa achega provincial de 2024 de 475.161,88 euros. Aprobar os proxectos das obras que se relacionan nas táboas, sendo o resumo seguinte. Gastos correntes, achega 2024, 461.186,54. Investimentos, a achega é 2024, hai un erro e aparece no 2025, pero é no 2024, 475.161,88 euros. O total son 475.161,88 euros, máis 461.186,54 euros, sendo o total de 936.348,42 euros. Segundo, aprobar o Plan Complementario do ano 2025. Ao que corresponden o proxecto de reforma e posta en valor da Rúa San Xoán e Convento Melide, cuyo importe é de 272.426,19 euros. E o proxecto de reforma e posta en valor da Rúa Progreso Melide, cun importe de 187.959,26 euros, sendo o total 460.385,45 euros. Terceiro, en relación á declaración de que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos respecto da obra proxecto acondicionamento para aparcadoiro na Avenida da Habana Melide, é preciso para a execución das obras a autorizacións sectoriais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e a demarcación de carreteras do Estado en Galicia que están en trámite. Respecto da obra proxecto reforma e posta en valor do Cantón de San Roque e Ronda da Coruña Melide, son precisas as autorizacións sectoriais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e de demarcación de carreteras do Estado en Galicia, así como da Axencia Galega de Infraestructuras, que tamén están en trámite.
Respecto da obra proxecto de reforma e posta en valor da Rúa San Xoán e Rúa Convento Melide, é preciso as autorizacións sectoriais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que se conta con esta autorización, e ademais a de Carreteras do Estado en Galicia e a da Axencia Galega de Infraestructuras, que están en trámite. Respecto da obra proxecto reforma e posta en valor da Rúa Progreso Melide, é preciso a autorización sectorial da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e de Demarcación de Carreteras do Estado en Galicia, así como da Axencia Galega de Infraestructuras, que están en trámite. En cuarto lugar, o Concello comprométese a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal se a houbera. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención de outras administracións públicas e autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredita que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias coa Seguridade Social e, por último, facultar expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi boas tardes a todos e a todas. Ben, con respecto á aprobación do Plan Provincial 2025, este grupo ten que facer unha serie de aclaracións á súa posición. Si ben podemos estar de acordo ou non cas actuacións escollidas, que si é certo que dependen do criterio do Goberno, si é certo que, como veñamos sempre defendendo, as obras, pois, en maior ou menor medida, sempre beneficiarán a unha parte de Melide e, polo tanto, neso non nos imos meter. Pero, non obstante, sí que nos chama a atención o investimento do aparcamento na Avenida da Habana de 316.662 euros. Entón, con respecto a isto, non deixa de chamarnos a atención que despois do casi 1 millón de euros de remanente que se gastou en adquirir este Concello ese terreo, agora, pois, boa parte do POS, é dicir, a obra máis importante tamén vai a ser para acondicionar un solo urbano non consolidado e un solo urbano, porque eu creo que é preciso que quede recollido en pleno a cuestión urbanística que subxace detrás desta obra. Temos os terreos que foron amplamente debatidos aquí e, por outra parte, temos a calificación urbanística. Evidentemente, este grupo, efectivamente, está de acordo de que o aparcadoiro é un uso provisional. Un uso provisional recollido na Lei do Solo e nas normativas que temos en Melide, que son as normas subsidiarias do ano 94. Pero provisional, creo decir eu, e creo non decir mal, que non significa 10 anos de durabilidade como din os anexos que vai a durar a obra. Provisional é temporal. E, dende logo, o artículo 89 da Lei do Solo de Galicia, que paso a ler textualmente, di usos e obras provisionales. No seu punto 2, último párrafo, di as obras executadas para usos provisionais haberán de ser as mínimas imprescindibles para permitir unhas instalacións facilmente desmontables. Non se admiten como usos provisionais os residenciais nin os industriais. Entón, terán que explicar a Melide porque o Concello de Melide, na súa facultade de executar os impostos municipais que recada, gasta 316.662 euros en un aparcadoiro que non cumpre a legislación urbanística, porque o uso é provisional, pero dubido moito que 10 anos de provisionalidade sexan aceptados por calquera que entenda español ou galego, é dicir, temporal e provisional e, polo tanto, non ten afán de continuidade. Un solo urbano non consolidado é obrigatorio facer un plan urbanístico moito máis complicado que non está encima da mesa. Polo tanto, temos serias dúbidas da legalidade que pode ter esta actuación
sobre o papel os informes xurídicos tanto do técnico municipal, que por certo é un técnico dunha asistencia técnica, e tamén así o informe xurídico, bueno, pois efectivamente poñen eso, pero está acollido dende o noso punto de vista con moitas pinzas. Eso que temos que decir con respecto a un aparcadoiro, que despois non deixa de sorprendernos que, como digo ao principio, si é certo que non imos ser nós quen diga que as obras non son necesarias, é dicir, é necesario reformar a Rúa Progreso, é necesario executar todo o proxecto que en 2020 se votou tamén nun POS e que se está sendo executado en 2025, como é o tema da Rúa San Xoán e a Rúa do Convento, é necesario acometer reformas na Ronda da Coruña, pero si é certo que seguimos votando en falta que o maior investimento que recibe este Concello, volvemos a decir, 936.000 euros, deixe de lado a piscina, deixe de lado o bombeo do parque empresarial, deixe de lado a recuperación da playa fluvial, é dicir, 6 anos sin piscina, 6 anos sin playa fluvial e sine die para o bombeo do parque empresarial. Polo tanto, non podemos de ninguna das maneiras, para ser coherentes ca nosa posición, si ben é certo que nos alegra que todos os proxectos, menos o aparcadoiro da Avenida da Habana, sí que incluan as pluviais e fecais, que parece que niso sí que podemos avanzar nestes proxectos, polo que podemos ver nas partidas orzamentarias, non podemos apoiar un investimento o máximo, como digo, 316.000 euros, en un suelo que, dende o noso punto de vista, e creo que si vostedes, eu fagolles unha proposta, si vostedes consiguen un informe favorable dun técnico da Diputación ou dun técnico da Xunta na que avale este precepto que vostedes plantexan, o Partido Popular terá que asumir que eso é interpretable e, polo tanto, o Concello de Melide está na razón, pero consultados técnicos de recoñecido prestixio, parece ser que un uso provisional de durabilidade de 10 anos con investimento e que o que pretenden facer vostedes sexan obras mínimas e imprescindibles con 316.000 euros sobre a mesa, perdónenme si eso é ben entendido. Por outra banda, tamén temos que recordar que vostedes van a executar unha sentencia xudicial que tiña que ser executada por un particular, é dicir, un edificio que tiña que ir ao bolsillo dunha persoa que non cumpriu ca legislación urbanística e que agora, pois, dos nosos bolsillos vai a ser executado cos impostos de todos. Esa é a súa forma de gobernar. Mentres tanto, os problemas de Melide siguen estando sin resolver, desaproveitando oportunidades tan boas como estes 936.000 euros, por non recordar como utilizan vostedes o remanente para pagar continuamente gasto corrente, que non cumple tampouco ca lei de contratos e do que tamén poden ter cumprida a información no día de onte. Esta é a primeira intervención do Grupo Popular da que teremos ocasión, supoño, de debater. Moitas grazas. Señor Iglesias. Nos traemos esta proposta que creemos que son as adecuadas neste momento e as urxentes e, polo tanto, imos apoiar esta proposta. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Bueno, vexo que non hai vontade de explicar nada, nin de defender nada. Si é certo que nos non nos imos a reiterar en máis cuestións. Espero que a última intervención do voceiro do Goberno non sexa para que esta servidora e este grupo non poida contestarlle, pero nos reitirámonos no dito ata o momento. Moitas gracias. Portavoz de Adiante Melide. Bueno, as minhas intervencións organizo as eu. Sobre a cuestión urbanística están os informes claros, aí están, son favorables, polo tanto, nos acatamos os informes que fan os técnicos porque creemos que son solventes os técnicos e para iso están traballando. E, por suposto, hai que recordar
que unha vez aprobado isto vai para a Diputación e a Diputación emitirá os informes perceptivos como sempre. E se hai cousas que cambiar, cambiaránse conforme os informes. E, polo tanto, nós creemos que estas son as intervencións que temos que facer da nosa competencia e hai outras que queremos que sexan financiadas como queremos que en trato de igualdade con todos os concellos que nos teñen que financiar. E non vou decir máis nada. Gracias. Moitas gracias, señor Iglesias. Bueno, este goberno decide as obras que debe de facer. E entonces estimamos que estas son as que debemos facer. Por eso as traemos a pleno. Volve usted a trufar a súa intervención con alusións, si a compra, si... Bueno, vai haber informes da Diputación, obviamente, destos proxectos que presentamos, igual que os houbo cando se comprou o solar, do mesmo modo. E positivos, por certo. Cando os informes dos técnicos son positivos, mal. E cando non son, peor. E usted que fixo os proxectos unha asistencia técnica, a mesma asistencia técnica que traballaba para vostede. Non variou nada. A ver se traballa para vostede ou traballa para o partido que goberna nun momento sirven e se é para outro, non sirven. Curioso. Hai unha serie de cousas que sempre se nos recordan que nos deberíamos facer, pero tamén podían estar feitas. Eu acabo de ver outro día no Concello aquí ao lado que a Consellería X puxo 705.000 euros, ni un tercio, ni medio tercio, ni nada. 750.000 pagos encima da mesa. Oroso City, se o quere ver usted. Entonces, hai determinadas cousas que tamén temos que saber se o partido que goberna e que di que goberna para todos os galegos. Entra vostede na páxina de... Xa que usted comenta, entra vostede na páxina de Augas de Galicia e vexa vostede os acordos que se firmaron desde Augas de Galicia con 4.500 concellos. Por suposto, ningún destes. Por certo, tivemos unha reunión en Augas de Galicia e ainda non recibimos a contestación. Volvendo ás obras, que é o que nos toca. Creo que as obras que planteamos, tanto o aparcamento, supoño que vostede estará de acordo comigo en perseguir o feísmo deste pobo, que hai bastantes casas en estado ruinoso. Empezaremos pola nosa. Entonces, é unha cuestión que creo que hai que facer, porque pode chegar incluso a ser peligroso. Teño que decir que di vostede que eso que o tiña que tirar un particular. Eu podo garantizar que o asesor xurídico e a persona que temos mirando toda esa documentación, oiga, enséñenoslo dunha vez, deixese de apelar a algo que non vemos. O mellor temos uns técnicos que son inadecuados para o cargo que teñen. Pero, bueno, teríamoslo que ver. E senón, díganos usted de unha vez onde están e que é. Porque, senón, estamos sempre con insidias. Punto. Señores, punto debatido. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase por maioría. Bueno, o terceiro punto da orde do día é o ditame sobre acordo de non división por lotes da obra proxecto acondicionamento para aparcadoiro na Avenida da Habana Melide, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno para asuntos relativos a Economía e Facenda do martes 28 de xaneiro de 2025 emitiuse o dito dictame logo de ver o anexo quinto relativo ao informe técnico sobre o investimento. Dictaminouse non dividir en lotes o investimento obxecto do proxecto que se solicita incluir no plan provincial, que é o proxecto de acondicionamento para aparcadoiro na Avenida da Habana Melide,
Segundo, esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do proxecto indicado está xustificada pola concorrencia dos seguintes motivos válidos de acordo co disposto na Lei de Contratos. Dificultaría a correcta execución do investimento desde o punto de vista técnico, provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións e, entre outros motivos técnicos, a división en lotes tería un importante custo económico para o Concello e implicaría unha maior dedicación do personal técnico e administrativo pola necesidade de redactar documentos técnicos independientes por cada lote. Incrementaríase o número de expedientes de licitación que o Concello tería que realizar co conseguinte custo de tempo e de recursos persoais e materiais. A división en lotes suporía un retraso na adxudicación dos investimentos e, polo tanto, na súa execución. A dirección técnica das obras e das administracións complicaríase debido ao incremento do número de contratistas adxudicatarios. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben. Pois, en coherencia co punto número 2, nós tamén organizamos as nosas propias intervencións e, polo tanto, como eu teño dito ao alcalde, non vai ser el quen coarte a miña liberdade de expresión como concelleira e non trufo as miñas intervencións, simplemente traigo a colación un pleno no que vostede trouxo un asunto que é un aparcadoiro do que estamos a falar agora. Non estou falando nin da subdelegada do goberno, nin de determinado conselleiro, nin conselleira, que vostede ten obsesión continua para traer este pleno. Polo tanto, faga o favor de centrarse nos puntos de orde do día como me di a min que me teño que centrar. Deña exemplo porque preside este pleno, porque despois fastidialle que lle digan, por exemplo, que, se me deixa falar, fastidialle que lle digan, por exemplo, cando fale vostede... Porque eu remato o punto anterior. Efectivamente, entonces eu, de alguna maneira, teñolle que contestar, porque vostede continuamente me cuarta a liberdade de expresión e de defendernos. Entonces, isto non é un rodillo, isto non é un rodillo. Bueno, sin comentarios. Home, dende logo, este grupo, cando estuvo gobernando, ainda nunca puxo un post nas redes dos sociais do Concello amenazando en particular por opinar. Por favor, por favor. Claro que sí, por suposto, pero vostede non faga alusións a miña persona con respecto a post que, se lle molestan, está vostede na posición para facelo. Non, señora secretaria. Sí. Está falando do número 3. Non meta a señora secretaria, deféndese vostede que é o político e deixa os técnicos municipais tranquilos. Eso é o que teria que facer vostede. Eso. Exactamente eso. Mire, a min encantoume... Vale, mire, ciñase ao punto número 3. Faga un favor, que é o que estamos falando, ditame sobre acordo de non división por lote. Claro. Vale, perfecto. A sus órdenes, señor alcalde. Como debe ser. Non se equivoque, non se equivoque, non se equivoque, non se equivoque. A min, mire, voulle dicir unha cousa. A min non me pon os puntos sobre así ninguén, e menos vostede con esa autoridade. Pode falar do punto número 3. Vale, xa lle dixen máis veces, e eu non lle teño medo, xa lle dixen varias veces. Polo tanto... Ten que ter medo, pero... Non, é que vostede... Fale do punto número 3, que é o que ten que falar. Si me deixa e defendernos das insidias que sempre di vostede, trufadas no punto número 1, no peche do seu punto. Bueno, eu creo que, como isto non mellora e vostede, exemplo, non dá presidindo ningún pleno, en canto ao ditame do aparcadoiro de non división en lotes, o que temos que decir como partido é que seguimos a nosa coherencia. E sempre respetamos os informes dos técnicos. E aledoume que tanto o voceiro de Adiante Melide como vostede mismo dixera que acatamos os informes dos técnicos, porque son técnicos. Isto apunteino literalmente. Gustaríame que eso o fixeran extensibles a outro tipo de cuestións. Como digo, sempre respetamos que era unha cuestión administrativa no punto 3, 4, 5 e 6 de non división en lotes, pero neste caso, e seguindo a coherencia do dito no número 2, pensamos que tampouco cumple a pouca complexidade que debe ter adxudicar unha obra. É dicir, por unha parte, vostedes poñen aquí unha obra civil que é urbanizar parte do solar no suelo urbano consolidado para crear 147 prazas de aparcamento. E, por outro, vostedes incluen no proxecto o derrubamento dun edificio.
Creemos que eso é totalmente divisible. Polo tanto, non é tanto con respecto á forma, senón con respecto ao fondo do asunto. E, seguindo o dito no número 2, o punto número 3, nós non o imos a apoiar. Moitas gracias. Señora portavoz do PSOE. Non tengo nada que decir. Para decir chiquilladas, pero está así. Moitas gracias. Ten a palabra... Máis concreto. Esta é a primeira intervención. Moi ben. Ten a palabra outra vez a portavoz do Partido Popular. Espero que a falta de respeto que acabo de sufrir agora mesmo neste pleno de chiquilladas sea retirada ou polo menos se pida disculpas. Eu creo que o pleno non é chiquillada e a opinión deste grupo que ten 6 concelleiros creo que non debe ser tratada desa maneira. Mais nada. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Perdona por PSOE. esa expresión. Pero bueno, cuando uno defiende tanto a los técnicos en determinadas cosas y después a los técnicos cuando hacen un trabajo en el ayuntamiento no saben hacer su trabajo, y por encima, cuando se tiene que hablar de un punto, se intenta utilizar ese punto para hablar de otras cosas, yo lo considero que son chiquilladas. Ahora, me vuelvo a pronunciar pidiendo perdón. Rematou vostede, sí. Ten a palabra o portavoz de Adiante. Bueno, en este punto, que é como moitas veces que xa levamos 5 anos e medio e sempre a oposición dixo que era un trámite administrativo. Entonces, tanto o informe técnico como o xurídico, como os anexos que se manda, di que a obra é perfectamente e está xustificado porque se fai a non división en lotes. O resto, pois, son florituras e xustificar dunha maneira que penso que é errónea, pero cada un sabrá o que e está no seu dereito de decidir e dicir o que queira. Gracias. Votos a favor do ditamen sobre o acordo de non división por lotes da obra proxecto a condicionamento para o aparcadoiro na Avenida Habana, para non equivocarme. Votos a favor? Votos en contra? Ben, o punto cuarto da orde do día é o dictamen sobre acordo de non división por lotes da obra proxecto Reforma e Posta en Valor do Cantón de San Roque e Ronda da Coruña, Melide, incluído no Plan Provincial de Cooperación aos obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POSPLUS 2025. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno relativa a Economía e Facenda do martes 28 de xaneiro emiteu o seguinte dictamen logo de ver o anexo quinto que é o informe técnico. Dictaminouse non dividir en lote os investimentos do proxecto Reforma e Posta en Valor do Cantón de San Roque e Ronda da Coruña Melide. Esta división de non dividir en lotes o obxecto do proxecto indicado basease, como no caso anterior, porque dificultaría a correcta execución do investimento dende o punto de vista técnico, provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións por los motivos técnicos que se señalaban no anterior punto. Non nos vou a volver a ler porque son os mesmos. Se así considera. Xa está. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, a nosa posición con respecto ao punto número 4, o número 5 e o número 6, como dixemos tamén no punto número 2, e quero recalcar que está totalmente explicado na miña comparecencia porque si un e non os demais vai a ser a favor, porque neste caso é unha obra civil que a súa maior cantidade nas partidas do proxecto sempre é obra, non son diferenciadas. Polo tanto, os informes poñen o que poñen, pero igual que non estamos de acordo que a interpretación que se fai de provisionalidade, non estamos de acordo con que non se divida en lotes o punto número 3, que non ten nada que ver con o número 4.
se se quere malinterpretar é outra cuestión. Para que non haxa erros, estamos no punto número 4. Nada. Votos a favor? Por unanimidade. Número 5. O número 5 é o dictame sobre acordo de non división por lotes da obra proxecto de reforma e posta en valor da Rúa San Xoán e Rúa Convento, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POSPLUS 2025. A Comisión Informativa, Plan Complementario, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e a Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda, o martes 28 de xaneiro de 2025, dictaminou, con base no informe técnico que se recolle no anexo quinto do expediente, non dividir en lotes o investimento obxecto do proxecto de reforma e posta en valor da Rúa San Xoán e Rúa Convento Melide, baseándose en que se dificultaría a correcta execución do investimento desde o punto de vista técnico, provocaría problemas de coordinación e execución das diferentes prestacións e polos motivos señalados no punto 3 e 4. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Reitérome no dito no punto 4. No punto do que falamos. Votos a favor? Punto 6. Dictame sobre acordo de non división por lotes da obra proxecto reforma e posta en valor da Rúa Progreso Melide, incluída no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal POSPLUS 2025, Plan Complementario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e para a Economía e Facenda o martes 28 de xaneiro de 2025 emitiu o dictame baseándose tamén no anexo quinto correspondente a este expediente do informe técnico, dictaminando non dividir en lotes o investimento do proxecto de reforma e posta en valor da Rúa Progreso de Melide. A decisión de non dividir en lotes baseouse na dificultad para a correcta execución do investimento desde o punto de vista técnico, provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións e os motivos técnicos son os mesmos señalados nos puntos 3, 4 e 5. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Pois o mismo que dixen nos puntos 4 e 5. Vostede tampouco. Alguna intervención máis? Non. Votos a favor? Bueno, o punto 7 da orde do día é a proposta da aprobación do proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na Rúa Alfredo Álvarez González e outros, Melide a Coruña. Trátase dunha subvención nominativa da Deputación da Coruña. Logo de ver que o Pleno deste Concello na sesión ordinaria do 30 de setembro de 2024 no seu punto segundo acordou a solicitude de subvención nominativa de carácter excepcional á Deputación Provincial da Coruña para facer fronte ao gasto derivado da obra de mellora da pavimentación e seguridade vial na Rúa Alfredo Álvarez González e outros, Melide, na que se acordou aprobar con base no informe do arquitecto de asistencia técnica, así como no informe de supervisión favorable por parte da Deputación da Coruña de data 24 de abril de 2023 o proxecto denominado Mellora de Pavimentación e Seguridade Vial na calle Alfredo Álvarez González e outros, Melide. Fago un resumen tamén da proposta. Logo de ver o requerimento realizado pola Deputación Provincial da Coruña de data 20 de novembro de 2024, logo de ver o proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na Rúa Alfredo Álvarez González e outros, Melide, asinado o 29 do 11 de 2024 cun orzamento de 299.999,96 euros e prazo de execución de 4 meses, logo de
de ver o escrito remitido á demarcación de estradas do Estado en Galicia, que se remiteu con data 2 de 12 de 2024, no que se solicitaba unha nova autorización das obras, logo de ver o novo requerimento da Deputación Provincial da Coruña do 13 de decembro de 2024, así como vista a autorización da demarcación de estradas do Estado de Galicia, que tuvo entrada o 15 de xaneiro de 2025, logo de ver o informe do arquitecto da asistencia técnica de data 20 de xaneiro de 2025, a Alcaldía, en virtude das facultades que ten outorgadas, propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, supervisado favorablemente polo Servicio de Apoio Técnico a Municipios e de acordo ao sinalado na parte expositiva e ao informe técnico, aprobar o proxecto denominado Proxecto de Mellora da Pavimentación e Seguridade Vial na Rúa Alfredo Álvarez González e outros, Melilla Coruña, sinado 29 de 11 de 2024, cun orzamento de 299.999,96 euros e prazo de execución de 4 meses, debidamente corrixido despois do requirimento realizado pola Deputación da Coruña a través da plataforma Subtel e para o que se solicitou unha subvención nominativa á Deputación da Coruña. Segundo, designar o alcalde José Manuel Pérez Penas ou quen legalmente o sustitúa para a asinatura do convenio coa Deputación da Coruña. Terceiro, dar traslado deste acordo xunto co informe do arquitecto á Deputación da Coruña a través da plataforma Subtel. Bueno, como se trata dunha proposta, primeiro hai que votar a urxencia da incorporación da orde do día, porque non se levou á comisión informativa. Vamos a ver, votamos entón a urxencia. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, pois, nada, acórdase a ratificación da inclusión na orde do día, de acordo co disposto no artigo 82.3 en relación con 97 do ROF. Procedo o debate, a hora do... Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, na medida do posible, sí que queríamos pedir, como levamos reiterando ao longo de toda a legislatura, que por favor se leven as cousas á comisión, porque neste sentido vemos que hai, bueno, o día 15 hai unha serie de requerimentos que poden pasar, pero tampouco pasa nada, e vemos que o último informe do día 20, creo que o día que tivemos a comisión se nos podía haber informado. Polo tanto, penso que é de saúde democrática e de transparencia neste Concello. En canto ao punto da orde do día, este é un proxecto que se trouxo ao pleno o 30 de setembro e que o Partido Popular tamén explicou por que se abstiña con respecto a esta actuación que leva varias rúas de Melide. Vamos a seguir ca mesma posición, a nosa posición vai ser abstención, justamente por esas tres rúas que dixemos no seu momento que, ao noso parecer, tampouco estaban incluídas no planeamento, tal e como tiñamos defendido nese pleno. Só quero aclarar unha cuestión que na comisión informativa a secretaria dixo que se iba a incluir este punto do día fora, vale? E que era un trámite administrativo. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Perfecto, pero como ven sendo reiterativo e tamén mostramos, creo, que a nosa boa predisposición non votando en contra deste tipo de asuntos que entendemos que son de trámite e, ainda que podamos estar máis ou menos de acordo, xo dixemos tamén naquel pleno do 30 de setembro de que, bueno, pois sempre as obras sempre benefician a alguén. Portavoz de AMLD. Bueno, eu teño que dicir que absterse está ben, é unha opción, pero absterse na calle Alfredo Álvarez González, xa dixen, Camiño Meiro, Camiño Cabanelas, acceso a cooperativa, calle Alcalde Andrés Rodríguez Martínez Ramal, Camiño de Arribas, Camiño de Gondollín a Garea, calle Juan 23, calle Sofía Casanova, calle Pastor Barral, calle Bocelo, calle Rañado, calle Pilar e calle San Salvador. Bueno, pues cada un fai o que estima oportuno. Votos a favor, votos en contra,
Abstencións? Bueno, o punto 8 da orde do día é dictame sobre a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas Asistenciais do Concello. Na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno para asuntos relativos a Economía e Facenda do martes 28 de xaneiro de 2025 emitiuse o seguinte dictame. Logo de ver o expediente tramitado para a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas Asistenciais do Concello de Melide, entre que destacamos a proposta para a aprobación inicial da ordenanza reguladora asinada o 21 de xaneiro de 2025 pola concelleira da área de Política Social, a memoria asinada o 21 de xaneiro tamén pola concelleira de área de Política Social en relación coa proposta de ordenanza, a providencia da alcaldía solicitando os informes de Secretaría de Intervención, o informe de Secretaría de data 22 de xaneiro de 2025 de asunto, informe sobre legislación aplicable e procedimento a seguir, no que se di que o procedimento a seguir é o senalado no informe respecto ás ordenanzas non fiscais e o órgano competente, como se indica nos fundamentos xurídicos e o pleno, que adoptará o acordo por maioría simple, sendo que o informe sobre a legislación aplicable e o procedimento a seguir que se emite en sentido favorable ao momento presente coas advertencias sinaladas nos antecedentes do informe. O informe de intervención de data 22 de xaneiro de 2025 tamén concluye favorablemente por parte da intervención municipal a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas Asistenciais do Concello de Melide. O dictame foi o seguinte: aprobar inicialmente a ordenanza reguladora do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas Asistenciais do Concello de Melide, que se transcribe como anexo a este documento. Segundo, someter a ordenanza reguladora do Servicio de Préstamo de Axudas Técnicas Asistenciais do Concello de Melide a información pública e a audiencia dos interesados mediante a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello de Melide polo prazo de 30 días para que os interesados poidan presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. De non presentarse reclamación ou suxestións do mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. O acordo de aprobación definitiva da ordenanza, co texto íntegro da mesma, publicarase para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios do Concello de Melide e no Boletín Oficial da Provincia. Ademais, remitirase á Administración do Estado e ao Departamento correspondente da Comunidade Autónoma no prazo de 15 días a certificación que acredita a elevación a definitiva da aprobación inicial, así como copia íntegra a auténtica do expediente. Non entrará en vigor ata que se publique completamente o seu texto e transcurrese o prazo previsto no artigo 65.2, que é de 15 días hábiles a partir da recepción da comunicación do acordo de que dispoñen a Administración de Estado e o Departamento correspondente da Comunidade Autónoma para formular o requerimento por a infracción do ordenamento xurídico. Bueno, teño que decir que non sei se que non se inclueu como anexo a ordenanza por un error material, pero iba acompañada ao expediente. Vale. Muy bien. Tengan palabra por a portavoz do Partido Popular. Sí, queremos aclarar que temos a ordenanza, que podemos lela e, polo tanto, temos toda a documentación, non importa, é un error formal. Ben, sobre esta cuestión, nos imos apoiar a aprobación inicial desta ordenanza. Si é certo que, tal como fai a secretaria no seu informe, inda que é favorable, e tamén o de interventora, ao ser gratuita,
non implica que se teña que poñer na sede electrónica, sí que é unha ferramenta de participación e transparencia que creemos que a corporación debe manter. É dicir, non costa nada, non sabemos tampouco porque non se fixo, porque eu creo que isto vai a ser un pouco prova error, é dicir, hai un texto sobre o que se traballa, se organiza unha materia que neste caso é prestar axuda a determinadas persoas que poden ter pois ese déficit ou esa dificultade de acceder a unha serie de inventario que teñen os servicios sociais do Concello que se financiaron con cargo pos, pero creo que é enriquecedor que isto pase de maneira puntual e que non volva a pasar, inda que non sexa unha ordenanza fiscal no que é perceptivo. Igual hai algún tipo de clarificación que me pode facer a concelleira. Como digo, xa non nos imos meter nun plan normativo anual, o Concello de Melide ten a capacidade que ten, eso non implica que non poda ordenar certas materias, como este é o caso, pero sí que creemos que esa participación cidadá e a transparencia se debe manter, a pesar de que, como decimos, conta cos informes favorables e tamén o noso voto vai a ser a favor. Queríamos preguntar á concelleira se hai algún tipo de justificación con respecto a eso, pero creemos que ese non debe ser a maneira de aprobar ordenanzas ou ninguna regulamentación, sino que o portal de transparencia está para eso e creo que é deseable que vayamos máis á participación. Podo tomar a palabra eu, non? Bueno, vai se publicar no tabuleiro de edictos e tamén na sede electrónica, como estamos facendo con todas as ordenanzas, aínda que non sean fiscais. Non se puxo expresamente na sede electrónica, pero, bueno, por obligación e a estar no tabuleiro tamén na sede electrónica, pois vai a ir xa incluído. Moitas gracias, señora secretaria. Señora concelleira. Bueno, gracias á secretaria por facer esa aclaración, porque ao final son trámites administrativos, non? Pois eso, traemos hoxe a ordenanza reguladora que tiñamos pendiente, xa que no POS 24, no POS Plus social da Diputación da Coruña, unha parte deles invertimos en investimento e eu tiña, bueno, eu, o equipo de goberno, e era un proxecto que a mí me apetecía especialmente, o de facer un parking técnico de axudas técnicas. Empezamos pouquiño a pouco, bueno, unha porque a cantidad económica que tiñamos era que tiñamos e tamén queremos saber como funcionamos, como funciona. Fixemos a ordenanza conxuntamente cos técnicos de servicios sociais, procuramos que fora, xa que vai ser o seu librillo de traballo, máis escueta administrativamente posible, ca finalidade que tamén o recurso chegue canto antes ao usuario ou usuaria neste caso. Polo tanto, bueno, o resto é trámite, traela a pleno e pouco máis que engadir. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Nada máis que engadirnos ca aclaración e con que se dé publicidade. Listo. Alguna intervención máis? Non. Votos a favor? O punto 9 da orde do día é o dictame sobre dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 9M-2025, de data de xaneiro de 2024, en aplicación da Lei 15/2010, do 5 de xullo, sobre a loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao cuarto trimestre do exercicio 2024, que foi adoptado na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos á Economía e Facenda o martes 28 de xaneiro de 2025.
como é dación de conta, paso para o punto 10, dictame sobre dación de conta do informe da intervención municipal de referencia 17M/2025, de data 15 de xaneiro de 2025, en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao cuarto trimestre do exercicio 2024. Sí, 2024, que tamén se adoptou na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Informativa Permanente para os asuntos relativos de Economía e Facenda do martes 28 de xaneiro de 2025. O punto 11 é a dación de conta das resolucións da Alcaldía. Dase conta dos decretos dictados pola Alcaldía dende a última sesión, cuxa copia foi posta a disposición de cada un dos grupos políticos, numerados do 781/2024, de data 25 de novembro de 2024, ao número 70/2025, de data 29 de xaneiro de 2025, ambos os dous incluídos. Por último, o punto número 12, mocións, rogos e preguntas. Moción de unha, non a teño, pero está. Bueno, igual, supoño que era iniciativa do transporte público, non? Bueno, pois vamos a parte expositiva e depois falamos de se pasa a urxencia ou non. Vai a defender o meu compañeiro Jairo. Ok, pois tengan palabra. Boas tardes a todos. Bueno, leo a moción xa completa, non? Fai un resumen. Vale. Bueno, a moción trata eso sobre... Que se vote a... que traemos aquí, a moción é sobre instar o Goberno de España a garantir a mobilidade dos municipios galegos, retirando a proposta do mapa de concesións estatais de liñas de autobuses que suprime paradas en 22 concellos de Galicia. Moi ben, vamos a votar a urxencia, votos a favor. Pasa a urxencia, entonces ahora pasas a expoñerlo con maior extensión. Vale. Ben, pois as liñas regulares de transporte de viaxeiros por autobús son clave para garantir e favorecer a mobilidade dos cidadáns, en especial daqueles que viven en zonas rurais e con menor densidade de poboación, e tamén para comunicar e vertebrar a nosa comunidade e conectala co resto de España. O transporte interurbano de viaxeiros por estrada é un servizo de carácter público de competencia estatal prestado mediante un contrato de concesión. Por lo tanto, corresponde ao Goberno de España e, en particular, ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible deseñar a rede estatal. No ano 2022 tivo lugar un primeiro intento de impoñer un novo mapa de rutas de autobús estatal que provocou gran alarma e alegacións tanto entre os gobernos autonómicos como entre a cidadanía pola supresión de paradas e rutas. A pesar de que no seu momento se retirou esta proposta, ante o rexeitamento que provocou, lonxe de rectificar, o Goberno de España, presidido por Pedro Sánchez, volveu a propoñer un novo mapa que retomou a indisimulada intención de suprimir paradas e rutas en termos semellantes aos do ano 2022. A nova proposta faise desde a imposición, sen contar coas comunidades autónomas, nin atender as alegacións presentadas desde Galicia, nin as peticións dos veciños afectados. O Goberno galego sempre defendeu que se tivera en conta as peculiaridades xeográficas e de poboación da nosa comunidade e se prestase especial atención ás conexións no rural. A actuación do Goberno de España vai na dirección contraria, xa que logo co novo mapa 22 municipios galegos e máis de 130.000 habitantes quedarían illados das rutas estatais. Así, coa reestruturación do Ministerio de Transportes, elimínanse 90 tráficos dentro de Galicia. Un recorte que deixaría os concellos de Arzúa, Melide, Chantada, O Corgo, Guitiriz, Baralla, Meira, Monterroso, As Nogais, Palas de Rei, Quiroga, a Pontenova, Trasmiras, a Mezquita, Ribadavia, Riós, a Rúa, Forcarei,
Lalín, Tui, Silleda e O Porriño sin parada. De feito, neste último e noutros, as paradas de liña estatal xa foron suprimidas recientemente. Con este modo de entender o servizo público, os responsables políticos da Administración Central poñen por riba do equilibrio territorial criterios económicos que só levan ao deterioro do transporte público e que van en contra das necesidades das comunidades como a galega, de garantir os dereitos dos concellos do rural e a igualdade de oportunidades dos seus veciños, como única opción para acadar o asentamento poboacional. Polo anteriormente exposto, entendo en conta as particularidades de Galicia, a necesidade de conectividade do rural e considerando que o novo mapa concesional condena a esta a unha perda radical de servicios de transporte público, o Grupo Municipal Popular presenta esta moción coa seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación Municipal acorda trasladar ao Goberno de España as seguintes demandas. Garantir a mobilidade dos veciños dos distintos municipios galegos, retirando a proposta do mapa de concesións estatais de liñas de autobús, garantindo o mantemento das paradas que se pretenden suprimir e recuperando as xa suprimidas. E que calquera proposta que pretenda establecerse incorpore as demandas trasladadas dende Galicia en relación con este servizo de mobilidade, en particular que se teñan en conta as peculiaridades xeográficas e de poboación da nosa comunidade e se preste especial atención ás conexións do e no rural. Ten a palabra a portavoz do PSOE. Sí, por parte del PSOE vamos a apoyar esta moción, siempre y cuando se incluya un anexo para solicitarle a la Xunta de Galicia también que, ya que admitís, el PP admite que no se pueden suprimir paradas ni horarios, por ejemplo, en los horarios de los autobuses, por criterios económicos, que la gente del rural también tiene igualdad de oportunidades y el asentamiento de la población. Consideramos que es igual de importante que el transporte del que se tiene que encargar la Xunta de Galicia, las concesiones que da la Xunta de Galicia, pues que se mejore y se mantenga el que se tenía, por ejemplo, en la empresa Freire en el pasado, que desde que la cogió Monbus pues bajaron el número de horarios y que mejore el transporte a Coruña-Orense, por ejemplo. Porque me parece muy bien que os preocupéis del transporte nacional, porque es importante. De hecho, todos sufrimos en algún momento que tener que llevar a alguna persona a Lugo, a Santiago, o incluso a Villalba, para que coja el autobús para irse a Bilbao, para irse a Asturias, lo que sea, y pudiendo cogerlo como se cogía antes en el centro de Melide. Entonces, estoy totalmente a favor. Pero también considero que es igual de importante que cuando una persona tiene que ir a un hospital, cuando tiene que ir a arreglar cualquier papeleo, Santiago, a Coruña, a Orense, a donde sea, tenga oportunidad de coger el autobús en el momento que necesite y no con 3 o 4 horas de antelación, porque no hay horario suficiente en el transporte, como había en el pasado, por ejemplo. Entonces, yo no tengo ningún problema por votar a favor, siempre y cuando que se solicite eso a la Xunta. Porque además teniendo en cuenta que ahora mismo el Gobierno me parece que va a dar unos 40 millones de euros a las comunidades para reforzar el transporte dentro de las comunidades del que la comunidad es responsable. Nada más. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de MLD. Nada, tamén imos apoiar a moción coa mesma condicionante que dixo a portavoz do Partido Socialista, porque creemos tamén que as competencias que ten a Xunta de Galicia no transporte interior e interurbano son competencias propias da Xunta de Galicia e que ten que exercer, e como creemos que ten que exercer, para haber un sistema público e de calidade do transporte. Por lo tanto, nos apoiamos a proposta tamén do PSOE. Ten a palabra o concelleiro Xeo Jairo. Bueno, a ver, isto realmente é unha moción que trata, pois, sobre o transporte nacional, neste caso. Nos, en fin, todo o que beneficia a Melide nese sentido, no transporte referente ao autonómico, pois, evidentemente, tamén o vamos a apoiar. De todos xeitos, pois, probablemente... Vais ou non vais? Sí, apoiaríamos, efectivamente, pero... No, apoiaríamos... Claro, habría que plantear unha moción específica para esa situación, entendo eu. Eso non, pois, aí trasladamos o texto que claro, que consideres que habría que introducir. Bueno,
A Xunta de Galicia nese sentido tamén fixo bastantes esforzos, como pode ser o carné para os maiores que teñen o transporte gratuito dentro de Galicia, o bono para as persoas de menos de 20 anos, teñen tamén o transporte gratuito, e os diferentes servicios, como por exemplo os que temos en Melide, que contamos cunha rede que se chama un servicio baixo demanda, que podes utilizar o transporte para ir ao centro de saúde, dende as parroquias, etc. Entón, nese sentido, a Xunta de Galicia tamén está facendo cousas, pero, considero que é unha moción que debes plantear diferente a que estamos tratando, porque é unha moción de eido nacional. Aquí también se planteó en otra ocasión una moción que era para solicitarle al Gobierno de España, por parte vuestra, me parece, no me acuerdo que la presentó, por lo de la atención temperá, que me parece que fue que vosotros la apoyabais siempre y cuando se incluyera una petición al Gobierno de España. Se hizo sin ningún problema. Pues yo ahora solicito lo mismo. Yo os doy la razón. Lo hacemos ahora mismo. Pues se solicita a la Xunta de Galicia, la mejora del transporte interurbano, intercomarcal, a nivel de la comunidad autónoma, teniendo en cuenta el dinero los 40 millones de euros que el Gobierno de España va a dar a las diferentes comunidades autónomas, y que se refuerce ese servicio, porque la población necesita transporte. Señor Iglesias. Vamos a ver, nunha moción podese perfectamente engadir outra cousa. Poñemos na parte primeira que o que respecta e compete ao Goberno de España en canto ao transporte público e as líneas concretas, pois demándaselle que non nos deixe sin ese servizo, e con respecto a Xunta de Galicia, que a cadencia seña superior e que non se atenda solo a cuestións puramente económicas, e creo que así podríamos todos perfectamente aprobar o asunto. É dicir, só por puntualizar, nós poderíamos estar de acordo en facer unha transaccional no sentido do que acaba plantear o alcalde, sin incluir os 40 millóns de euros en forma económica, simplemente porque non temos esa información neste momento desde o noso grupo, por lo tanto, que sexa o máis xeralista posible, sempre instando a que todos os servicios públicos sexan, da administración que sexan, teñen que mellorar. Entonces, en unha frase, non temos ningún problema en incluílo como unha transaccional. Entonces, perdón? A transaccional. Bueno, se xa estades de acordo en todo, eu votaría Estamos todo os tres xunto. portavoces, meteríamos. Que xa son as 9. Vou ler o que dixo o alcalde, a ver se o collín co... Con esta salvedad e con este engadido, votos a favor da moción por unanimidade neste caso. Pois entón, damos por concluído este pleno ordinario.